Ola, chamome Aixa e hoxe vou vos contar unha historia. Conta unha lenda que fai moito tempo, nun pobo moi afastado deste, vivía unha parella que non tiña amigos e non se relacionaba ca xente do pobo. Entón, ninguén sabía nada deles. E era un pobo destos que todo o mundo sabe cando se acostan e cando se levantan todos os habitantes do pobo. Pero desa parella ninguén sabía nada. Cando xa levaban moito tempo sendo parella e vivindo no piso do centro do pobo, decidiron mudarse para unha casa no campo, ás aforas do pobo. E claro, ninguén sabía por que tampouco, porque ninguén sabía nada desa parella. E unha vella destas que se entera de todo, enterouse de que se mudaban para ali porque querían formar unha familia e querían ter fillos e mascotas. Naquel piso era moi pequeno, entón non podían, e se mudaron para unha casa. Era unha casa xigante. Amueblárona toda, era aquilo quedou precioso. Pero claro, se antes que vivían no medio do pobo ninguén sabía nada deles, agora que vivían nas aforas, menos aínda. Entón, 10 anos despois, enteráronse de que esta parella tivo un fillo. E cando o seu fillo empezou a andar e a falar e a facerse máis maior, prohibíronlle abrir unha porta azul que estaba preto do garaxe da súa casa. E o neno, a pesar de que era moi curioso e buscaba en todos os buratos da casa, non lle deu importancia, aquela norma simplemente a cumpría. Nen lle preguntou aos pais nin nada, a cumpría e punto, non lle deu importancia. Claro, este neno foise facendo máis maior e pois empezaba xa a intrigar por que non podía abrir esa porta, porque xa tiña 14 anos como a nós, máis ou menos, e seguía sen poder abrir esa porta. E un día os seus pais dixéronlle que ían ao supermercado e que lle deixaban dúas normas: non podía romper nada e non podía abrir a porta azul que estaba preto do garaxe. E o neno dixolle que sí, non sei que, estaba ali a xogar a play. Os seus pais fóronse. E claro, a ti, se con 5 anos che din non abras esa porta porque é perigoso, por exemplo, non lle das importancia, porque tes 5 anos e non... Pero se con 14 anos che din non abras a porta azul que está preto do garaxe da túa casa, levas vivindo nesa casa 14 anos e levas 14 anos sen poder mirar o que había detrás desa porta e xa dis que demos hai detrás da porta que eu non poda mirar. Entón, claro, cando os seus pais se foron, o neno non puido aguantar. E entón, dixo, vale, pois vou a ir. Cada vez que se iba chegando máis, iba indo máis despacio, máis sigiloso. E cando estaba xusto enfrente, puxo a man na manilla da porta. E algo lle pasou pola cabeza que pensou en volver para a súa habitación a seguir xogando a play, porque aquilo non iba a ser boa idea. Pero claro, estaba diante dunha porta que levaba 14 anos sen poder abrir e non sabía que demos había no outro lado da porta para que non o puidera ver, e dixo, teño que aproveitar o momento. Entón abriu a porta. Cando viu o que había ali dentro, se quedou de pedra. Era unha habitación de apenas 3 metros cadrados, todo cheo de cadáveres entre nenos de 2 e 6 anos, e os seus pais ali, no medio. Claro, o neno, ao ver aquilo, non puido aguantar botar un grito. Entón o seu pai foi a xunto del e dixolle, mira, sabes que? Teño que darche a enhoraboa, porque fostes o único que non quixo, que aguantou 14 anos sen abrir esta porta, pero acabas de incumprir unha norma, así que sinto comentarche que o seguinte eres ti. E ata aquí a miña historia, espero que vos gustase, grazas a todos por escoitarme.